aquí estemos. A derecha, Avelino Martínez, a los mandos, a volante, Alberto Meira, vencedores do Rally da Madinha. Hoxe repartiuse un pouco a mala sorte, que non nos vaya sempre a tocar a nós. Felicitar a todo o equipo polo gran traballo que fixeron, que de reparar o coche en tempo récord. A terceira foi a vencida. Alberto Meira e Avelino Martínez conseguiron reengancharse a un campeonato Xunta de Galicia de rallies que para eles comezou do peor xeito posible. Os do Skoda conseguiron a vitoria nun deses rallies da Mariña difíciles polo estado dos tramos e pola meteoroloxía, e no que a fortuna foi por barrios e dando moitas sorpresas. Verdomás salvaba unha bola de partido complicada logo de problemas con Brague que lle fixeron penalizar. Como tamén penalizou por problemas mecánicos José Lamela. Entre unhas e outras, Verdomás puido remontar, dar conta de Luis Vilariño e rematar segundo, reforzando un pouco máis o seu liderado á fronte deste certame. Ao final van 3 carreiras de campeonato con dous primeiros, 2 TC Plus e un segundo e o TC Plus, o cal é inmellorable, non? O piloto de Palas volve subirse ao podio e segue sendo un valor seguro. Outra vez tocou correr de maneira inteligente, tuvemos segundos en algunha parte do rally pola penalización de Verdomás, pero sabíamos que iba a vir moi forte. Sobre todo o primeiro tramo non fixen ben ninguna das 3 pasadas, no momento do tramo non culpa miña, nosotros sí que estuvemos máis cercas, pero bueno, contábamos que xusto nos pasaría o final do rally, así que tampouco arriscamos demais. César González facíase coa quinta posición, unha por diante de Javier Ramos, que esta volta pilotado por Mónica Álvarez. E a sétima para un Adrián Díaz que volve sacar petróleo cun vehículo de inferiores prestacións, pero co que por segunda vez este ano volve vencer nunha Top 10 B na que quere conseguir o título e na que os irmáns Iglesias seguen tirando de regularidade. Tanto que podía secar, podía chover, nos fixemos un rally bon, sin cometer ningún erro, no noso ritmo constante durante todos os treitos, nada, contento co traballo que fixemos, sin cometer erros, na xeral tamén unha boa posición, os coches que quedan por riba de nós, bueno, son moi superiores ao noso, entón creo que é para estar contento. Sorpresas, unhas poucas. Cando David Rivas tiña a carreira da súa man, unha saída e o tempo perdido en volver a carreira deixábanlle sen a Challenge R2 nin a Top 10C. Día para esquecer para este piloto e agasallo case que inesperado respectivamente para Sergio Tabeallo e para un Iván Vázquez que lle gañaba o seu duelo particular entre os Clio o local Ángel Vizoso. Foi un rally durísimo, había tempo que non corría un rally tan duro, pero bueno, ao final tuvemos a suerte que foron caendo rivales. Rivas na última pasada, non sei que quixo facer, tiña o rally moi ganado. Vizoso pinchara, a verdad que ver a Rivas no último treito na cuneta, pois foi un pouco o que me motivou a correr de ali a meta e conseguir a victoria. Mais sorpresas, despois de dominar durante todo o día, Carlos López cedía a vitoria da moi animada Top 10 Classic a Marcos Díaz. A tarde xa foron mellorando os tramos, fomos xa facendo uns bons postos, e agora ca auga, escollemos ben as rodas, e nada, demos batido. Mais do mesmo na AMF, onde o apertadísimo duelo entre Dani Álvarez e Marcos San Román tamén se decidía no último tramo. Os líderes cedían e Marcos inicia a súa tempada coa primeira vitoria do ano. Non teníamos del todo claro onde podíamos llegar a estar, pero llevamos casi 9 meses parados y bueno, ha sido una sorpresa incluso para nosotros. Na orixe, se que non houbo sorpresas, Samuel Graña suma e segue de forma moi consistente e xa ten a súa segunda vitoria.
Empezamos pola mañán, creo que a monta correcta, montamos blando e auga atrás, e nada, o bucle foi moi ben, marcamos unha pequena diferencia, e pola tarde sí que pecamos de cautos demais, montamos auga, 4 de auga, aguantamos ben o tirón, sí que saiu nos boa pasada, e nada, pola tarde xa o último bucle, acabar. Pola súa banda, na Criterium, os 2 primeiros gañadores do ano viviron un rally para esquecer. A carreira quedou moito máis aberta, nun apertado duelo que lograron elevarse Iago Romero bueno, fomos aí todo o día peleando con Richard, con Ismael Romero, que é meu irmán. A verdade que é moi peleado. Ahora no antepenúltimo tramo sí que quitamos aí unha pequena diferencia. Foi o que nos deu para conservar un pouco nos últimos e levarnos a vitoria.